Etel Vázquez referiuse tamén á adxudicación por parte da Xunta por un importe de preto de 9 millóns de euros das obras de ampliación e modernización da potabilizadora de Padrón, co fin de aumentar un 40% a capacidade de tratamento. Segundo ela, a actuación virá a garantir o suministro de auga aos 10 concellos conectados en ambas marxes da ría de Arousa. Tomamos moi en serio o abastecemento de auga á poboación e ser máis resilientes para este contexto de cambio climático, e a nova ampliación da TAD de Padrón supón pois as garantías de abastecemento non somente a marxe dereita da ría de Arousa, senón posibilidades tamén de ter garantías de abastecemento tamén a Vila García de Arousa. Estamos a falar dunha actuación de algo máis de 9 millóns de euros do Goberno galego que se ven a sumar pois a todas as infraestructuras hidráulicas que vimos desenvolvendo nos últimos anos, máis de 1.000 millóns de euros en saneamento e en abastecemento, apoiando os concellos a esa tarifa tan complexa de abastecemento á poboación e, polo tanto, unha obra máis para ofrecer garantías de abastecemento en calidade e cantidade á poboación, en este caso, pois, non somente a Padrón, senón a toda a marxe dereita da ría de Arousa e parte da marxe esquerda da ría de Arousa. O prazo de execución das obras será de 18 meses. A Xunta asumirá íntegramente o financiamento e a execución da actuación, no marco dun convenio de colaboración asinado co Concello de Padrón. Coas intervencións previstas tamén se poderán superar as actuais limitacións no suministro e ofrecer maiores garantías de abastecemento a unha poboación de máis de 90.000 habitantes, en previsión dun futuro incremento da demanda. Na actualidade, a planta dá servizo, ademais de a Padrón, os concellos de Dodro, Rianxo, Boiro, a Pobra do Caramiñal, Ribeira, Catoira, Valga e Pontecesures, e a ela está tamén conectada a Vila García de Arousa.